Moi boa xente, que tal? Un novo vídeo en Non Vale Furar. Estamos Eros López, Que pasa? Abraham R. Santamaría e Adri Mourazos, Primeiro vídeo de 2026. Para ti. Para quen? Para ti. No. Non. Traballei en todos. Eso é verdade. Aí está. Como que máis, aparte. Pero Currando. en cámara. Hoxe traemos un vídeo moi divertido porque imos convertirnos en directores deportivos e todos nós traemos, cada un de nós, unha fichaxe para cada un dos equipos de primeira ref. Xa que Os estamos- 20? Os 40, perdón. Para os galegos, Ah, mo. vale, vale. Que dase por sentado que nos falamos É de que Galicia. ves como traballo demais, fixen para os 40, Bueno, agarraches traballo, así que, sen máis dilación, imos Hai que darlle. imos axudar aos directores deportivos Pobres da- equipos. Nos da fagamos de primeira- directores Sí, deportivos. a verdade que sí. da primeira federación. Imos empezar polo Celta B, vai empezar Eros, porque está moi ocioso. Sí. É un filial, é un equipo complicado de reforzar, pero ti que fixaches É que farías eu, para o equipo? de feito, cando pensei no Celta B, dixen non hai que pensar en fichaxes. Ujú. Hai que mirar cara ao juvenil. Hai que mirar cara aos futuros talentos. A ver, Eu, ti sabes o que é unha fichaje, non? sí, Vale. pero eu creo que o Celta non se quere reforzar con fichaxes, sino con juveniles. Ti estás Pero seguro de que estás estás seguro? Estou seguro de que sí, non está xogando nada, pero en Compostela Quen non quéreno está moito. xogando nada? Bueno, non sei se está xogando, non, antes xa me quedou Quen? Jorge Sala. Jorge Salamo é a túa fichaxe para o Celta Fortuna? Sí, En primeira federación? en primeira federación. Pero- Experiencia Aposta segunda, A min pareceme correcto, pero non unha fichaxe. Claro. Bueno, Claro, é pero- unha promoción interna. Claro, eu creo Contamos que o eso entón Celta, como fichaxe. eu creo que o Celta tamén o fixe mirando outras cousas, creo Que que cousas? para que reforzar si tes talento no juvenil. Home, sí, eso está clarísimo, pero o E Celta dentro do- reforza o seu o equipo reforzo- sempre con fichaxes en verán, Dentro do talento do juvenil, ti crees que o home é Jorge Salmo? Eu é que teño moi bon recordo dele en Compostela. Sí, e pero- dixen, para arriba, Vale. para arriba. Vale, vale. Deixemos a Jorge Salamo Sin pensar, para arriba. Que os furiños deixen a súa opinión da selección de Eros López. Vai ser mala, Eu non vou evidentemente. decir nada. Como central ou como carrilero? Como Ambas, Ambas. Gran futbolista Jorge Salamo, yo non gran proxecto de futbolista, sí. Mou, que No, trouxeches ti? a mí no vas ti. Vou eu, vamos por orden. Por vale. orden, como Pois sempre. eu tiven dúbidas onde colocar a este futbolista, porque podería metelo en varios equipos, pero vou no traer de volta porque el xa estivo na canteira do Celta e non é outro un futbolista que ano pasado estivo no Arousa e agora está no Pontevedra. Sabedes de quen estou falando? Sí, De quen? de comparada. Efectivamente, de Gregoria, comparada, chamanlle Sí, Gregoria. faláramos. Ti viches o partido deste fin de semana e dixeches por Que non, dentro. eu estou vendo un comparada que non empezou xogando no Pontevedra, agora está saíndose, está titular, é un futbolista de 22 anos, sí, canteirán do Celta, coñece a casa, está ao ladiño, 6 goles esta tempada en primeira ref, asentándose, recordade que ven de terceira ref, e parece que non ten teito a súa proxección, gústame moito, xa sonou para filiais, e creo que está a piques de pasarse o arroz, entón... É que eu ese é o único pero que lle vexo. Verdade, se sí. tivese 20 anos non tiña dúbidas, Sí. pero así sí que tiña algo de dúbidas, pero era un dos grandes proxectos da Madroa, así que Sí. de volta ao filial do Celta e a ver se Giralde lle dá unha oportunidade. Bueno, O físico que ten, cuidado, Bichiño, É un bichiño. É un bichiño, un bichiño. Tío, quen tes, Abraham? Pois eu non sei se dará entrado polo embudo a verdade porque é un pouco máis vello que comparada. Ainda así ten os 23 anos agora mesmo. Ui. Que? Ten os 23. Se ten os 23 é válido. Vale. ¿No? Podemos Pero agora permitirnos en esa inverno. licenza. E se os cumplen en verán non vale, Pásase o arroz. Claro, 6 meses. No, pero, claro, digo, o Celta conseguiu a cesión de Fer López por 6 meses, non? Tamén unha Vale. cesión por 6 meses, sí, ¿no? sí, Ou Como unha a- fichaxe por 6 meses. Como Kevin Sánchez, non? Sí, parecido. A ver. Pois eu, mirando un pouquiño máis a outra beira de Vigo, Ajá. traeríame a Xavi Sola, que está a render moi ben nese Coruxo Fútbol Club. É certo que é un xogador pois que vendría dunha categoría inferior, pero creo que non tería problemas en adaptarse ao tipo de xogo do Celta Fortuna e que podría dar moitísimo gol nesa punta de ataque. Gústame moito a túa selección, pero creo que hai un futbolista no Coruxo
que lle vai moito mellor ao Celta. Javi González, que é outro máximo goleador Pode ser, e ten, sí. creo que 20 anos e é espectacular e creo que que o están rifando xa, que ao mellor non sigue no Coruxo este mercado. Pode ser, é unha evolución natural. E ora dimou, é o que teño eu. Non, o meu é mellor. Eu teño un mellor Gustoume proxecto. Xavi Sola, Eu teño un mellor proxecto para este Celta B, tamén é de segunda federación. Ajá. Ano 2005. Estáse saindo polo Couto. Non só este ano, Sí. xa o ano pasado. Sí, Eu teño pero para outro debería. equipo, Justino Barbosa, Moi boa. Moi boa. Duvidei meterno para o Celta. sin dúbida é perfil Celta, acabará no Celta e aquí díxose primeiro. Ojalá, Pode ser. Sona para outro equipo. Sona para outro equipo que non é outro que o Pontevedra Eros. Quen tes tido Pontevedra? Gustoume Justino para o Celta. Pois mira, eu no Pontevedra creo que está sendo un equipo que está facendo as cousas moi ben. Moi ben. Moi ben. Moi ben. Pero quero lles dar un reforzo no centro do campo. Moi ben. Está libre. Eu creo que Hugo Rama podía ser un bo nome. Hostia, que para bo, Pontevedra. Ben traído, Escoita, Non escoita. pensar eu en Hugo. A min tampouco se me pasou pola cabeza. Pero é en bo ningún para momento. todos os da primeira Sí, red. sí, Sí, por eso. no. É que eu pensei, Hugo Rama sería un xogadorazo diferencial en calquera dos equipos da primeira federación, sigue sin equipo, que mellor que metelo nun dos galegos. Vale. Boa proposta. Gustoume, Sí, sí, sí. Non Ben traída porque aparte non reparábamos, quizá Eu pensei que Non fixera xogador ficha en libre. Sigüeiro, co cal... Claro. Oye, porque o Sigüeiro está remontando moito, Sí, é verdade. Está E de feito sonando non moi vai, ben non con- vai descender o Sigüeiro. Reforzouse ben en inverno. Probablemente non. De feito semáforo verde. A man, Xa a o man veredes pola semana. a man de Brais Prados, Sí, señor. Pois eu teño para o Pontevedra un home que xa está sonando, como decíamos, eu teño a Justino Barbosa para o Pontevedra. Pareceríame unha fichaxe super intelixente por parte do equipo Granate. Estase saindo na segunda ref. Vaya pasos axigantados o chaval. Creo que ten 20, non? Ten 20 anos. 2005. Leva xa 2 goles na categoría, máis de 1200 minutos, importante para Borja. Peza básica no Ourense, desborde. A mí encántame Justino. Eu non o coñecía ata o ano pasado. Unha Pasa sorpresa, revelación da terceira e agora Pega moito máis no Celta. Que non pega, Pontevedra. tes razón. Sí. Eu é que estiven rompéndome a cabeza para ver se o colocaba aí no Celta e ao final dixen, mira, pois ao Pontevedra, fichaxe espectacular, que non fagan como fixeron despois con Miguel Román, que o regalaron. O sea, Justino por un lado e Luisao polo outro, non? Para acabar a tempada. Sí. De feito, Justino recordaríame un pouco ao que foi Chiqui no Pontevedra. Un estilo así parecido. Ahora está Abrante. no Mérida. Sí, na súa casiña. Abrante, ti que tes? Pois eu quizá traia ao máis descoñecido de todas as fichaxes que realicei, Ajá. porque este xogador vendría para reforzar a parcela do medio campo. Iker Bilbao, axente libre, que rescindiu o seu contrato na Real Unión, e que vendría para dar aire fresco a xogadores como Yelko e como Alain, que, bueno, pois fíxase no cartel de minutos que levan xogados e claro, 90 más 90 más 90, pois pode ser unha boa alternativa para darlle un descansiño a estes dous mediocentros. Quero destacar unha cousa, e é que isto non é coña. Eu o venres tiña aquí como fichaxe, sinto moito por Iker Bilbao, pero era a segunda opción, tiña a Diego Gómez. Pero claro, Opa. Xa estaba sonando con forza, unha Hai vez que decir. sí, pero me aproveitei e dixen, bueno, pois igual ainda non se fai oficial no momento no que sea. Vamos a aproveitar de Iker Bilbao. Bueno, non Non pasa está nada. mal, É a non segunda está opción. Guai. Bueno, eu creo que o que precisa este Pontevedra é un central con xerarquía, contrastado, porque precisamente falabas de que Ribeiro xoga moitos minutos. O último partido xogou de central, co cal creo que Alain Ribeiro. Alain Ribeiro de central, é Xogou de imposible. central. Xogou de central. É imposible. Xogou de central. Eu non o vin. Xogou de central. Pero é media punta. Estaba xogando en medio centro con Yelko e xogou de central. Cara, Mais tamén media pon a punta. Montoro, tamén É un está cambiando así. que chega á área, o sea, sorprende Sí, sí, moito pensar sí. en el como central. Xogou de central. Xogou de Sí, central. sí, sí. Sí. Falarei con Rubén Domínguez. Pois fala con él. Que iba a recriminar a Rubén algo. Por que xogou de Tendo central? o equipo Sendo terceiro media punta. clasificado. É raro. Bueno. É Alain Ribeiro, que estamos falando de Alain Sí, Ribeiro. o 6. O que leva o dorsal número 6. Vale. Joder. Entón eu pensei que hai un xogador que é galego, porque gústame traer xente galega para equipos Ben. galegos. É de Ferrolterra, xoga na segunda división, bueno, pertence a unha plantilla da segunda división, sabe o que é ascender de primeira federación á segunda división. Quique Fornos para Ben o traído. Pontevedra. Muy bien. Ojalá,
Mola moito. Ben traído. Todo Non pode sei pasar. se serán capaces de pagarlle o Todo que pode cobrar. pasar. Pero está ben. Sí. Gústame Quique Fornos. Pasamos ao seguinte equipo que non é outro que o Racing de Ferrol, equipo no que estivo Fornos, por certo. No que ascendeu tamén. Claro. Pasoulles 2 veces o mismo, macho. Conseguiu o ascenso a segunda Sí. e Non catou minutos. E non. Sí. Bueno. Grande Pois eu, Fornos, No Racing de Ferrol vin que, claro, 24 goles encaixados, que me parece moito Ajá. para un equipo que quere loitar por estar arriba. E funme a mirar centrais, neste caso da segunda federación, e firmei a Fito do Bergantiños, que me está parecendo que está facendo un temporadón e que creo que o ano que ven vai dar o salto. Pois neste caso adiantámoslle un pouco para que suba o Racing de Ferrol. Fijácheste no quinto equipo dos galegos de segunda federación, Sí. No, pero porque Fito... Eu pensei no tamén por Racing, Sí? Sí. Vou vos dicir a quen metín eu. Recordade, Alex Vázquez, director deportivo do Racing de Ferrol e do Ourense. Eu fume. Non están contentos con el, Bueno, xa estarán. Tempo ao tempo. Eu pillei a Parrilla, da U de Ourense. Coñece perfectamente o fútbol ourensa Alex, debería ver o potencial que ten este home, con bo toque de balón, físico, moi inteligente. moi inteligente xogando. Parrilla cantos anos Criterio, ten? ten moito criterio. 22. Ten 22, vai para 23. Sí, ten 23, ten 23. Xa ten os 23. Xa ten. Se non dá o É que salto. con un ano menos Eu creo. era Celta B, para min. Sí, e se non dá o salto a primeira federación este ano, vai no dar o ano que ven. Caudo. Caudo, correcto. Oga ya. Correcto. Un tipo consistente aí no medio campo, e se non, pois tiña a opción de pedir a cesión ao Depor de Noé Carrillo, pero eu prefiro a Parrilla. Moi ben. Non era mala, Moi ben. Sí, E ese regalada por qué? Por que Porque tens que era dicir unha- por que tens que dicir dous nombres, tío? era unha segunda opción, como dixo antes Abra con Diego Gómez. No, pero é diferente. Porque o Diego me materializouse. Venga, anda, que tes ti por aí, Abra? Bueno, pois eu tamén me percatei do mesma necesidade que ten o Racing, que nombrou antes Eros, que é mellorar pois esa defensa, apuntalala un pouquiño. E por que non? Puxemos nos xoguetóns e dixen, e se traemos a un xogador que pertence a un plantel de segunda e que está tamén a camiño tamén nun de segunda federación, e que mellor que aínda que este xogando agora co Fabril, creo que sería unha oportunidade excelente para Samu Fernández. Sí, Moi É moi boa. complicada porque evidentemente ao Deportivo interesaralle que se fore, que xogue minutos no Fabril, retelo, pero por que non unha cesión desas que están de moda agora no fútbol de 6 Xa ten meses? 2 cedidos, ¿no? O Racing de Jairo, Ferrol. Claro, Maradona, que colla aí un pouquiño en primeira federación e de repente xa tes un proxecto de xogador para segunda, e que xogador, Gústame. rápido, contundente ao corte. Paréceme que podría mirarse, pero vexo moi complicado. Creo que era dos fichaxes que planteo a que máis complicada, sin Pois dúbida. a mí non me parece descabellado, E de feito tamén é un bo paso para este Fabril que está loitando polo ascenso ter máis xogadores con experiencia en primeira ref xa. A ver, Sí. Neste caso non o cederías por interese do Fabril, Claro. Sería o primeiro. Claro, Sería que- para interese de ter un tío que Aquí hai un que ven. problema, e é que o Fabril quere ascender. Claro. Supoño, sí. Quere ascender. E falle falta un tío E fai falta un tío como Samu ou como Vilensongo. Sí, Racing no, de- espérate. Como aprende a forma de Espérate fiar, ti. eh? Espérate aquí, ti, aquí Gonville. temos en Songoville, que por certo vai ser a miniatura deste vídeo vai ser Vilensongo, vale? Xa vos lo digo. Eu tamén o teño, No, xa vos lo digo pero noutro porque equipo. xa falei con Darío, está todo palabrao. Eu este equipo, sí, Álvaro e tal, pero non teñen cifras goleadoras moi espectaculares. Un dianteiro de Goliños centro. Marcos, Escobar, Escobar marcou 2, pero viña dunha sequía longuísima, tampouco é titular, pero sí que creo que un equipo referencia na categoría, o feito de ter un dianteiro centro que garantice goles, pois creo que axuda. Eu creo que Vilensongo está preparado para a segunda división, pois moito máis para a primeira ref, e creo que é o empuxón que lle fai falta ao Racing para pelexar polo ascenso. Pois gústame. Espectacular. Gustoume. Creo que vexo máis viable o de Samu, tío. Pero bueno, que sí, que é moi bo. Eu base menos que dixo antes Mou, en plan, o Fabril interesa o que lle interesa, que é subir, Efectivamente. e non vai andar a regalar cousas. Outro que está interesado en subir creo que é o Clube Deportivo Lugo de Iago Iglesias, e quero saber
Eros, que nos traes ti para este equipo albivermello? Pois o Lugo, polo que teño entendido, quería un lateral. Ajá. Dereito do descarto. Creo que un de cada. Un de cada. Está cabalo, pola aí pola banda esquerda. Sí, pero para aumentar a competitividade, eu volvín ao mercado de axentes libres. Que raca non eres, macho. Sí, pero Non pagas un peso, no, pero porque Axusta todo o presuposto, hai que ¿no? ter en conta que o Lugo quere perfiles novos e eu decidín rachar con eso. Vas traer un bellazo histórico, Bellazo bueno, tampouco tanto. Non traerás a Manu Veterano de do guerra. retiro. No, 33 anos, Sí. ex da Real Sociedad, Zaldúa. Está libre. Zaldúa en 2026, Zaldúa Invict Vamos a ver. 2026. Vamos a ver. Hostia, Zaldúa, Zaldúa, chaval. Mima. No, casi vos digo Era que un- este non é o peor. Un Teño do- un un dos- bellazo inda maior. Un dos peores xogadores da Fantasy que pode haber, Ter a Zaldúa era un Home, suplicio. unha amarela. Nada, horrible, horrible. Y- Balones perdidos. Para reforzar o lateral do Lugo, Pero en primeira ref, Pero ti queres reforzalo ou hundilo máis? O perfil de Iago Iglesias para tocar o balón, No, Zaldúa. no, Vamos pero- seros, Bueno, Pero o un Lugo é un perfil- equipo bastante vertical, Ollo. Vamos, sí, ollo. pero Bastante. un perfil experimentado, un Vale, perfil. vale. Eu Fan bestiario, Un capitán aí. a verdad, No, sí, a experiencia dache. eu a verdad non vos lo vou negar. Vin o nome na lista de agentes libres e dixen, hostia, como molaría. Sí, bueno, sí. Vale, vale, perfecto. Moi ben. Unha fichaxe máis pasional, poderíase dicir. Sí. Se Paixonal, vai, Eros. Inda hai outra máis paixonal. Bueno, pois eu creo que vai sair do equipo un media punta como é Chusalva, se non me equivoco. Anda aí moi Sí. De moi feito, rumoreado. igual sí. xa non está no club cando, Pode ser. cando Chegou- saia. Pode ser. Chegou Alex Gallar, que creo que non é exactamente un media punta, entón eu busquei así un futbolista aí entre líneas, tal cual. Pareceme unha fumada tremenda, xa vos lo digo, creo que é a maior fumada que lle metín, pero Manu Ferreiro, do Fabril. Non sei se ten o nivel para estar aí, pero para completar plantel, para estar cerca da casa, porque ele can tirando Lugo antes de chegar Sí. ao porque é de Castro Verde. Mm. Creo que pode ser interesante, po estilo de Iago, un futbolista Gustoume. estilo Azael, non? Está lesionado. Que non xogou nada Manu con Ferreiro Iago, lesionouse. Lesionouse, pero está xa xogando co Fabril, é un futbolista Gústame o dos mellor- nome que das. Está aí na Gústame casiña moito. para xogar en primeira ref, curtirse máis. Pero quérelo máis para darlle profundidade ao equipo Sí, que sí, sí, para sí. que sexa un reforzo diferencial. Evidente. Claro. Co cal, Evidentemente. o Deportivo non vai aceptar. Porque quere que Manu xogue. Evidente. Claro. Por eso me É parece que- unha fumada. Ahora, se chega e se gaña o posto, que dubido moito, a verdade, porque o Lugo é un equipo dos... Reniero. Bueno, Pues si, esos son dianteiros. Manu vería máis unha media punta, pero claro, sí, é complicado. Pero eu que sei, tirei eu confío, Ao mellor non este ano, pero ao mellor dentro de 2 anos é un futbolista Sí, diferencial. non, tens razón, eu confío Sí, máis pode que en ser, Zaldúa. pode ser. Sí, eu Máis que en tamén. Zaldúa. A ver, xa dixen, eu rachaba completamente co perfil que está fichando o Lugo. Para min o Lugo é Pero complicado mellorar o que xa hai, Direivolo así. É que está un plantillón tremendo. Por eso hai que meter a un tío con experiencia en primeira. Bueno, joder. que tes ti ahora? Melloras o que hai? Fumada. Complexo de saber se o melloraría ou non. Acaba de ver o nome. Veredes. Hostia. Un bello coñecido. Acaba de ver, efectivamente, un bello coñecido, con esa experiencia, como di Eros aí, e que experiencia tuvo en Lugo, non? A verdade que A sí, verdade, en segunda. Creo que é o fixo- máximo goleador histórico do Lugo en segunda. O dato exacto non o teño. Non estou Non seguro. sabes quen é? É Sí. Canario. A ver, a ver. Estamos a falar dun tío que non pinta nada agora mesmo en Riazor, que é Cristian Herrera. Cristian Herrera. En Big 2026. 2026. In- 2026. Dixen por que non. É un tipo que, bueno, pois evidentemente non está a contar con minutos en segunda división, é unha realidade. Aparencia testemunhal cando foi o partido de Copa del Rei contra o Atlético de Madrid. E, home, non sei se o Lugo, precisamente, eu gustaríame pensar que sí, bueno, pois por ter o coñecido e tal, pero sí que lle vendría ben ao Deportivo buscar unha salida en Primeira Federación, e se pode ser a un equipo galego, pois bueno, un favorciño que lle faz. Pero sí que creo que non sería unha mellora en ningún aspecto. E menos, bueno. e menos porque non está xogando nada, vendría sen Pero ritmo. Non o vexo de todo mal. Máis vale malo coñecido que bon por coñecer. Bon por coñecer.
A ver. Como che Mestre no fío Adrián Mourazo. Non me disgusta Herrera para o Lugo, Vou dicir o único nome que non é galego, vale? A ver. Que pasa que é asturiano e como somos aí como irmãos, Primos pues, hermanos. exactamente, pois Sí. tamén vale. Eu non sei se vistes algún partido do Nástic de Tarragona a tempada pasada. Ajá. Vale, hai unha canle por aí que non quero facer publicidade, pero que podes ver partidos de Primeira Federación. E eu vexo moitos. E estaba o Nástic de Tarragona. Tiña un dianteiro centro espigado, alto, largo. Pero para iso teñen a Teo, non? Sí, pero este chamase Pablo Fernández Blanco. Xoga na segunda división portuguesa. Ajá. Fichou no en que equipo? Uniao Leiria, ou Leira, como se diga, non Pablo sei. Fernández. Pois mira, logo tirado do mercado portugués. Unión. Xogador que pasa do 1.90, dianteiro centro. Eu vinlle 4 partidos. De feito, o terceiro ou cuarto foi para velo el. E parece un dianteirazo Sí como que a copa dun pino. Sí que é certo que claro, o Lugo sí que estivo peleado co gol, pero agora parece que lle empeza a entrar un Zueta, a Riniero, a Oteo. Este é mellor. Son 4 dianteiros xa, e son só cuidado, con un. Este é mellor. Pero bueno, se crees que o melloran habería que buscar unha salida a un destes, non? Teofilovic Sin problema. estáme sorprendendo. Sí, Tengo a verdad que sí. decirlo. Pola agresión do outro día. Por... Deixámoslo. No, pero porque... Cartón a ver, vermello directo, Bueno, pero sabes que esos xogadores son os que me gustan. Vale. Os marrulleros. Pasamos a Ourense CF e quero saber que fichaxe fastieros. Vale, eu dixen que había un bellazo maior que Zaldúa. Verás. Vino na lista de agentes libres. Ou de retirados. No, tiña a X de sin Verás. equipo. Non tiña as botas. Pero tú a verdade, o pobre equipo que te contrate director deportivo, nin un peso, Bueno, a ver, sales ya os da presidencia Cero. genial e os adestradores... 0 peso. Salva Sevilla. 30... No. Pero pensei, non vai Pero decir. non sei se xogaría con el. Kiko Olivas, central, No, Mallorca, 37 anos, Colibos. está aí Libre. libre. Non estuvo no Mallorca ese. Pois é que eu creo que Estivo estuvo en en varios, 35.000 equipos. Sí. Pero non sei, como que vin o nome e dixen, Para facer pégame. parella con Carmona aí de Con central. Sí, pégame no Ourense CF. Non Eu sei tamén, por qué, pero pégame. eu tamén creo que lles fai falta un central. É un perfil que lle pega, Eu creo que lle fai falta un dianteiro. Un dianteiro. Sí. Non che gusta a min. Alguén que compita con a min. Non, a min é moi bon, Moi Pero bon. ahora saiulle Somar, que de feito sacaron cartos por ele, marchou Sí? ao Corcón, sí, 150.000 euros, bastante guai. Vaya animal o mar, Sí, sí, Buf, pois mira, abrallao que debo Me- que medio debo con el. presupuesto. al Corcón, correcto, medio presuposto. Pois eu vou tirar da alianza que teñen co Deportivo Fabril, acaban de traer cedido a Martín Ochoa, pero eu quero outro dianteiro, non? Bueno, a ver. Bill Ensongo. Dianteiro do Fabril. Sí que vai ser a miniatura, do vídeo. Gusta moito en Riazor. Sería unha categoría intermedia entre segunda ref e Sí. segunda división para para curtirse tal, sería deste rollo de Jairo Noriega, Quique Teijo, que máis estivo do Deportivo Fabril, Guerrero está ahora cedido, Martín Ochoa, e creo que pode ser un bo sitio para Ensongo. Sí, pesca bastante o Ourense ali, só elle sair ben. 11 goles as en cousas, segunda claro. Sí. Moi ben, pois eu meto E non xogou todo. e non xogou todo. Bill Ensongo. Pois eu a min gústanme os regresos, como fixen antes con Cristian Herrera, e a verdade é que consciente de que lle fai falta un dianteiro por esa marcha do Amaro, aposto por unha fichaxe algo complicada, pero bueno, por que non tirar do emocional e que volva Di. Gonzalo Di Renzo Di. ao Couto. Di Renz. Que está no Molaba, Talavera ahora, non? Está en Talavera, 6 goliños. Talavera. Esta temporada sí que están sair as cousas que o ano pasado, bueno, pois No, ao final marcar. A min gustou. termina, sí, recórdaselle máis ali, sobre todo por o ano do ascenso de segunda federación, que o tío chega en Lógico, febreiro ou así, Sí. 8 goles, 9, non me acordo, pero bueno, un paso, a verdade, bastante brillante. E agora que está probando ser un dianteirazo en primeira, bueno, pois cumpriría as dúas funcións. Por un lado, armaste cun moi bo dianteiro, Sí. e lle quitas un dianteirazo a competencia. Xa. O que Pero pasa, claro, a viabilidade a desta viabilidade desta operación, pois habría que decirlle, bueno, damos aí Fumadinho. uns vales nas termas ou o que sexa, tirar de, no, estuveches cómodo en Ourense e así, porque claro, se o pensas en frío non O porro non de habería Abraham moito R. xeito. Santa María se pode catalogar. Sí, Pero está perfectamente. Gústame de Renzo. Eu teño unha A fichaxe ver. imposible, vale?
Pasa que Imposible. Sí, O é porrazo imposible. de Mou. É imposible. Vale, No, outro porro. é imposible, totalmente imposible. Non se saindo fume por Non as se vai dar, non se vai dar A ver, porque que Xogan no mesmo estadio. No, este home que eu acabo de apuntar aquí, bueno, Non non sei, acabo, Mbappé. xa o fixen onte, Nada. É máis difícil que chegue este home que Mbappé, imagínate. Entón, por vale. que o fas? É central, porque me gusta, Manu Barreiro. quería darlle un oco. É central e leva moitísimos anos fora de Galicia. É galego, Leva moitísimos anos fora de Galicia e, curiosamente, a semana pasada anunciouse a súa fichaxe por un equipo de segunda división suiza chamado Bellinzona. Que bo. Alberto Trapero é o meu central para facer parella con mola. Carmona. Ojalá, tío. E por eso precisamente é imposible, pero sí que me gustaría No verlo. futuro. Sí. Ou no sonou tamén para o Pontevedra. El ata se deixou querer, É, Estivo a piques de fichar polo É un Pontevedra. tío simpático, cae ben, cae Sí. ben. Donde xentes, seguro. Que pena que nunca estivo en Galicia xogando casi. No, marchou moi cedo, tío. En Tapa de Arousa, estivo no Vista Alegre e marchou. E marchou. Que gran futbolista, se perdeu Galicia. Pasamos ao Arenteiro. É do 99, Sí. Ten anos de fútbol. Sí, ten 27 aniños. Sí. Eros, Arenteiro. Eu vou dicir que o do Arenteiro acabo de cambialo. Porque E esta cal... no, porque cando Abra dixo o nome de Di Renzo, acordeime dun nome que vin estos días por TikTok. Tiña un xogador, tiña na lista a Adri Carrión, xogador do Ávila, que está xogando, pero tampouco está destacando, pero comparte agencia con outros dous. Con William de Foi Camargo. O único tal, pero na sustitución de un mítico como William de Camargo, por que non Samuel Elongo, que xogou, estivo na sesión SAFE do mes de xaneiro, está sin equipo. Dende que rompeu o cruzado non xogou en ningún lado, Efectivamente, Estás pero por arriesgando. eso tería bastante sentido que o fichara o Arenteiro, que suele fichar raro últimamente, así que Sí. Samuel tería Elongo. sentido. Tería sentido, sí. Vale, pois eu teño un central, xa o falamos neste vídeo, Fito Rodríguez. Para min está sendo o mellor do este ano, a sorpresa do Bergantiños. Sí, porque o mellor xa non o teñen. O Marro xa non está. Recordade que marchou neste mercado Sí. A full Catarí, a Qatar, tío. Qatar, Mi a madre. facer cartos. Creo que é unha baixa que lle pode facer moito dano ao Bergantiños, Lóxicamente. Sabedes que eu os metín campións. Con Marro iban ser campións. Bueno, si Eu queres, non teño- si queres escudarte Pero neso, agora, claro. Non é o vídeo, non? Ahora están a Bueno, 10 do playout. ca marcha de Marru, o máximo goleador do equipo é Fito, un central. Gran desplazamento de balón, moi ben por arriba. Bo xogador, bo xogador. É moi bo xogador. Sí, sí, sí. E é moi novo aínda. Para min sería un acerto e ten que xogar en primeira ref. Si o Arenteiro estivese pillo, pois fichas en segunda Bo ref, que hai xogador. moito talento. Bo xogador, bo xogador. Quedo con Fito. Ti, Bueno. Abra? Pois eu quero un reencontro, quero que volva Alex Pachón a estar baixo as ordes de Jorge Cuesta. No Unionistas non está contando cunha gran participación. Acaba de fichar por un equipo das Illas Baleares. Se non me equivoco, O Formentera. Non me acordo. Non me Cando acordo. ese A fichaxe? entera do que marchou Julen Fernández. Al toque. Sí, acaba de fichar por outro equipo. Non me fagades caso se era Illas Baleares, pero acaba de firmar Alex Pachón por un equipo que non iba. Repesco, non lle chegou aí o fax como cando foi De Gea e Florentino, Vale. non chegou. E Pachón. levomo porque Ti eso, crees que Pachón ten nivel primeira ref? Si, ó. eu Sí? que- Pregunta. Home, eu creo que deixou Unionistas en primeira ref para fichar por un equipo que creo que está aspirando un poquinho a máis. Ficharono por eso, creo, Eu máis que Sí, teña pero está nivel xogando ben, de primeira ref, eu creo que o Arenteiro está nunha necesidade de ter a alguén pois Gol. que lle dé a gol. Y E eu por creo iso que está eso Está Somingo. Claro, creo que o tes que acompañar e, bueno, pois chegaría bastante avalado polo adestrador, foi quen sacou o seu mellor rendemento ano pasado e creo que é unha opción pois a valorar por parte do Arenteiro, sobre todo por eso, porque, bueno, ahora co tema este de que caeu o fax ali en Baleares, bueno, pois Vale. podría facerse con el. Non sei se foi en Baleares. É E que outra cousa. a tempada pasada o Arenteiro estaba no ole arriba, iso era unha locura. En de Songo. xogar. Claro. Para o Arenteiro. Vale para todos en Songo. Home, claro que vale. Me cago en día. A quen tes ti? Incluso en segunda. A quen tes ti para o... Pois eu teño un guardarredes. Oye, Un porteiro. Teño un porteiro. Non está sendo titular últimamente Diego García? No, leva 3 meses sin xogar. Quen está... A quen tes? Sorpréndeme. Teño un porteiro galego que... No. Sí, sí que Non teño. vas meter a Rubén Blanco aquí. Non, Ah. claro que non.
Non era mal, pero... No, Rubén Blanco ten nivel para segunda división mínimo. Sí, estou de acordo. Está Seguro. na provincia. Estou de acordo. A ver. Está xogando na provincia. No, está exiliado en Mérida. Non xoga. A min pareceume de toda a vida un porteiro de garantías. Creo que tivo uns anos mozos un tanto turbulentos. Pero vamos, eu teño que ter unhas condicións tremendas. Eu traio de volta a casa a Galicia a Pablo Cacharrón. Opa! Cacharrón. Bueno, Estaría moi ben, O ano pasado A min xogou gusta. partidos no Lugo e... Creo que se e foi tivo injusto. partidos Creo bons. que se foi injusto con el en Lugo. Injusto tampouco, porque o Lugo ten dous porteirazos tremendos. Iker Pedra. Iker No, Piedra no, está ambos moi os dous, ben. pareceme, de verdad, porteiros de garantías. Pero bueno, o sentimentalismo neste deporte, nesta profesión, máis que neste deporte, perdón, non existe. Bueno, foi como foi. Pero a min parece un tío moi válido. Moi ben. Pois ata aquí o vídeo, non? Gustoume Ata moito. aquí. A verdade que estive Poderíamos ben, ser grandes directores deportivos. Crees que poderían confiar en nós os equipos? Sí. Se para facemos mí, equipo, para sí. mí o mellor con diferencia de Eros. O tipo non deixa un can, sabes? Presuposto cero, dá No, igual. eso é certo. Ata- Eres ata o home da mira, presidencia. Ata aí, vou fichar un juvenil do meu propio equipo. Claro. Non gastaches ningún peso, claro. Ningún é que- peso. No, sí. No. Sí, en Dixeches Fito. que... Bueno, en fin, vale. Bueno, Nada Iba, máis. Sí, certo. iba a gastar en Adri Carrión do Ávila, Pero biches unha xente libre e recordei- xentes, bueno, como non vou Claro, a... claro. a poñer os meus ollos nel, non? De Vais feito, todo en prima de fichaje e esas cousas, non? claro, moi ben. eso todo E entra as pa aquí. comisións que te levas ti. Aí está, amigo. Imos Esto despedir. es fútbol. Imos despedir o vídeo dicindo que poñan os seus fichaxes. Estaría moi guapo que a xente fuchase Sí. os seus comentarios. Sí. E dando grazas por ver o vídeo. Que deixen o like. Efectivamente, que deixen o like, que nos sigan en todas as redes sociais, que se suscriban en YouTube, que lle den o botón do hype a todo aí. Que sí. a E tope aí. si se cumple algún, que premio tengo que adiviñou? Apagou a cámara. Vémonos no próximo vídeo de Non Vale Furar. Seguiremos falando do... Que máis? Nos gusta. Esto vais a solo escuchar, non hai?